Ribeira será o epicentro da vela galega ao albergar a gala desta modalidade. Deportistas como Tamara Echegoyen participarán no acto pola súa traxectoria na anterior campaña. Todo está preparado para que Ribeira sexa anfitrioa dunha nova edición da Gala da Vela Galega. Mañá 7 de marzo, a Real Federación Galega de Vela convoca os mellores deportistas, clubs, técnicos, xuíces e institucións para celebrar a gran festa da vela, coa entrega dos galardóns ás figuras máis destacadas da pasada temporada. A cita comezará ás 7:30 da tarde e desenvolverase no Auditorio Municipal de Ribeira. Neste encontro porase de manifesto o gran valor do deporte da vela en Galicia, que un ano máis volveu a engrosar a lista de títulos nacionais, europeos e mundiais, grazas ao gran nivel dos regatistas da comunidade. Na gala que se vivirá mañá en Ribeira entregaranse os premios aos vencedores da clasificación autonómica nas diferentes categorías de vela lixeira, cruceiros, monotipos e radiocontrol. Haberá espazo tamén para unha das figuras máis relevantes a nivel internacional, xa que se recoñecerá a regatista olímpica Tamara Echegoyen, medalla de ouro en Londres 2012 e representante para España nos últimos Xogos Olímpicos celebrados en París o pasado verán. Os irmáns Martín e Jaime Wincer serán galardoados como grandes promesas da vela galega tras lograr a súa clasificación para o equipo olímpico español de 49R. O ourensán Antón Paz consegue o premio mellor técnico da temporada tras lograr o bronce en París 2024 co equipo neozelandés de Nacra 17. No apartado dedicado ás entidades náuticas galegas destacan entre a lista de galardoados o Real Club Náutico de Sanxenxo, como primeiro club do Baremo e organizador do mellor evento do ano, o Campeonato de Europa de 6 metros, e tamén está o Real Club Náutico de Portosín, gañador da Copa de Galicia de Cruceiros. A gala estará encabezada por Manuel Villaverde, presidente da Real Federación Galega de Vela, e tamén estarán presentes o alcalde de Ribeira, Luis Pérez Barral, e o secretario xeral para o deporte, José Ramón Lete.